Neste parón de Nadal facemos un resumo de como vai a tempada para os equipos da comarca, que polo de agora pinta máis ben para o Taboada que para os equipos de Chantada. En preferente, a ese de Chantada chega o Nadal no peor momento, vai de penúltimo na táboa con tan só 12 puntos. De 17 partidos xogados só gañou 2, empatou 6 e perdeu 9, polo que ocupa un dos postos de descenso, que en principio son 2, pero que polos arrastres de terceira poderían baixar ata 5 equipos. Por iso que se acaba así a Liga, o Taboada conservaría a recén estreada categoría. Os de Emilio van 15º con 19 puntos. Dos 17 disputados gañaron 4, empataron 7 e perderon 6, que non está nada mal para ser o primeiro tramo da competición. En segunda autonómica, o Chantada B mantense nos postos medios baixos da táboa. Os de Quique están 11º con 14 xornadas xogadas, das cales gañaron 5, empataron 3 e perderon 6. Mañá sábado xogarán no Sangoñedo a xornada adiantada de Reis, polo que si gañan e despois perden Monterroso e Becerrea, poderían subir ata o 9º posto. En terceira autonómica temos a outra cara da moeda en Chantada, xa que o Atlético Chantada reparte o liderato co Arenas. Os de José Ángel están facendo unha tempada de luxo e xa foron líderes en varias ocasións, polo que poderían dar unha boa nova ao remate da tempada cun ascenso a segunda autonómica para brindarnos un intenso derbi co Chantada B. Dos 13 partidos que xogaron, só cederon en 2 partidos e colleitaron 2 empates, o resto todo victorias. En baloncesto as cousas tampouco empezaron moi ben. O CB Chantada ocupa o 8º posto nun grupo de 11 equipos. De 7 partidos xogados gañou 2 e perdeu 5. Leva 472 puntos a favor e 537 en contra, e suma a estas alturas da Liga 9 puntos. Temos que apuntar que isto aínda acaba de comezar, e tanto en fútbol como en baloncesto queda moita liga por diante, así que esperemos que os que peor vayan teñan tempo de reaccionar e ao remate da liga todos estean na categoría que comezaron a tempada, e os que poidan ascender que non perdan esta boa oportunidade.